Ola, moi boa tarde. Antes de comezar a presentación de Luis Rei Núñez, dous avisos. Un xa figura no correo que enviamos a semana pasada e figurará no correo que enviamos a vindeira semana. O día 3 de abril, é dicir, o próximo mércoles, daqui en 7 días, sabedes que está con nós neste ciclo Carlos Zanón, que é un autor barcelonés de novela negra, que é o director de Barcelona Negra, é o autor que agora escribiu a saga que continúa ao detective Pepe Carballo de Manuel Vázquez Montalbán. Despois, no mes de abril, non está anunciado, pero xa os decimos agora porque estábamos pechando a data que nos deu algún problema. O 25 de abril, xusto uns días despois de Semana Santa, estará Patricio Prón, que é un autor arxentino que gañou este ano o premio Alfaguara de novela. Esa será a seguinte despois das vacacións de Semana Santa. De todas formas, como sempre, os anunciamos a data tamén, correo, porque hoy sabemos que falta xente, xa os pedimos disculpas, temas de avaliación, pero es que había moitas avaliacións, moitas semanas seguidas, porque a pasada semana había avaliacións, esta semana había avaliacións e a vindeira semana tamén había avaliacións. Incluso algún centro nos dixo que a anterior a Semana Santa tamén. Entón non podíamos parar o ciclo un mes ou mes e medio cas vacaciones de Semana Santa. Sempre pasa, estas datas son complicadas todos os anos. Entón, bueno, os pedimos disculpas, pero o calendario tan apretado que temos e coa disponibilidade que tamén hai que contar do salón de actos que non está sempre libre, que nos queremos, está moitas veces ocupada. Por exemplo, a data do día 25 tuvimos que facer moitísimas xestións para que nos deixasen ese día, non? Bueno, hoxe está con nós Luis Rei Núñez, un autor así moi polifacético, e desver, xa tedes aquí algunha mostra dos seus libros, hai moitos máis, hai Xavier, que dá unha mostra de toda a produción literaria de Luis, unha produción literaria marcada pola poesía. Ele empezou escribindo poesía, a narrativa moi recoñecida, ahora falaremos dela, e tamén o ensaio. De feito, xa levábamos tempo, Xavier e eu sempre levamos moito tempo pensando os autores que ven, pensamos en Luis Rei xa fai algún tempo, pero agora que sabíamos que no mes de xaneiro iba a aparecer o libro, o ensaio este tan fantástico, Rafael Dieste, o Libre Pensamento, recentemente aparecido, non sei se foi ahora publicado en marzo, finais de febreiro, non? Ahora en marzo, pois nos parecía que era o momento idóneo para falar de Rafael Dieste e de moitas máis cousas, con dos especialistas máis destacados da literatura galega nesta figura importantísima, moi destacada da literatura galega e tamén en español, non? Bueno, Luis Rei, como os decía, ele é xornalista, é autor de moitos libros de poesía. Me parece que trouxen, non sei se este é o teu libro, o último, non? Estrela do Norte, publicado por Tambo, que é de Editorial Calandraca. Editorial Calandraca, que se digo ben, se non el me corrixe despois, que me parece que ele é o editor, o que leva a colección de poesía da Editorial Calandraca, non? Luis, aparte de todas estas facetas, pois, el tamén, ahora ten tamén responsabilidades políticas desde o ano 2015 no Concello de Pontevedra, e tamén traballou, non sei se sigue colaborando ca televisión galega, en programas de actividade cultural, non? Aquí están algúns dos libros, aquí tedes algúns dos seus títulos, Arcados Fallados, A Casa da Brétema, que algúns deles, por exemplo, A Casa da Brétema, tedes aí, que nos acompaña hoy a librería Xiada, como sempre, é un libro publicado en Espiral Maior, o tedes aí, non? A Alma Mareira, e este libro que é Estrela do Norte, que foi premio Ángel Casal da Asociación Galega de Editores. En narrativa, pois, narrativa ten dos premios máis recoñecidos en narrativa galega, desde o premio Xerais, con Expediente Artieda, a libros como Estrados Polisóns, Toda a Vida, O Señor Lugrís e A Negra Sombra, Montelouro, que foi premio Blanco Amor, está de aquí tamén Montelouro. Tedes textos de algunos no dossier, no documento que preparamos, hai textos de Montelouro, de O Señor Lugrís, de Cita en Fisterra, e lóxicamente os primeiros que aparecen son os de Rafael Dieste. Obra ensayística tamén, Rafael Dieste, A Travesía dun século. Tedes este primeiro libro de Rafael Dieste, estaba aí un exemplar que figuraba aí na librería Xiada, Poetas Andantes Navegantes, e o máis recente que xa estábamos comentando a Rafael Dieste, o Libre Pensamento, non?
lle agradecemos moito a Luís a súa disponibilidade, tamén o avisamos así con pouco tempo para que puides estar connosco. Podemos falar de moitos temas, como son moitos temas, textos moi variados os que figuran aquí, empezando por a narrativa o ensayo, tedes unha escolma poética nas páxinas finales deste dossier. Moitísimas gracias a Luís. Ola, moi boas tardes. Xa Javier falou de toda esa ampla produción en diversos xéneros e tamén da condición de editor. Realmente tanto a colección Tambo de antes, aquí hai un exemplar, aquí hai outro, estes son libros precisamente del, saíran moitos libros en Tambo, era unha colección moi cuidada, destas que trae a súa viñeta, unha tipografía exquisita, un cuidado de páxina e de todo nunha liña gutenberiana espléndida, e con iso continúa na colección Tambo de Calandraca actual, que é do máis prestixioso realmente que ten o país. Iso procede da súa formación, da súa sensibilidade para o mundo do libro e da súa cultura. Luís Rei Núñez é un home dunha moi ampla cultura, porque é un home que vai por libre. Quizás por iso tamén lle interesa tanto Dieste, porque Dieste é outro outsider, un home libre que son persoas que non se deixan marcar por tendencias nin cuestións, sino que eles establecen a súa folla de ruta, as súas lecturas moi amplas, evidentemente, en ambos casos e con moi variados intereses. El no ensaio xa publicou diversas obras como Poetas Andan de Navegantes, fixera esa obra previa de Dieste e agora saca esta que xa ten un corpus impresionante. No libro este hai un momento en que fala del como do amigo da humanidade de Dieste, non? Que creo que é un trazo, logo comentaremos con el, que o define moi ben. Este home que era un home moi nobre, dunha grande ética, un home moi libre, Dieste, como un libre pensador, un home que pensa de maneira liberal. E aí aparece pois toda esa biografía, esa vida, aparece Rianxo, a guerra de Marrocos, a República, a fuxida da guerra, que foi tremenda, e logo poderemos comentalo, sobre todo no caso da súa compañeira Carme. Carme é unha presenza decisiva na vida de Dieste no libro, e logo toda esa formación espléndida que tiña Dieste, tocaba o piano moito, matemático, xeómetra, estivo nas misións pedagóxicas, a Revista Hora de España, e despois nos contará el todo este mundo. Foi docente en Cambridge, en Monterrey, en lugares moi importantes. E logo que coñeceron a moitísimas elites realmente do século XX na súa vida errante a partir de que tiveron que abandonar España. Xa antes os coñecían. Entón este é un ensaio espléndido, o que fixo Rei Núñez, moi ben escrito, e con constantes valoracións por parte del, notase como vai el comentando, vai incidindo coas súas ideas, e vai do pequeno detalle a visión epifánica nos distintos ambientes e nos distintos momentos. Non é unha obra fácil, non son obras fáciles realmente. Hai un ensaio tamén que a mí é un libro que me gusta moito, bueno, que é máis breve, porque é o prólogo, o libro que eu creo que ademais foi cando se inaugurou Trieste, non sei se sería o primeiro volume da prestixiosa editorial La Veleta, Trieste non, é anterior. La Veleta, que leva Andrés Trapiello, e era unha recompilación nun libro delicioso e fermoso a todos os niveis sobre Luís Pimentel, e fai un prólogo tamén espléndido. Logo na narrativa ten moita obra, por comentar algunhas cuestións. El ten un filón que, por exemplo, de Lugris ou de Castelao, colle biografías, pero hai unha narratividade moi poderosa que se fonde con esa vida e ademais moi documentada. O señor Lugris e a Negra Sombra é un libro que foi moi premiado para un coruñés, non só para un coruñés, pero desde logo para un coruñés moito máis. É un libro delicioso que eu recomendo moitísimo. Está traducido ao castelán, Edicións del Viento, e é a evocación dun tempo e dunha época da Coruña, eses anos da posguerra, do franquismo aquí, da ditadura, con ese Lugris bohemio, e que tamén nos contará despois, e como aparece todo ese mundo do Xardín de San Carlos, as rúas dos Viños, as tascas,
a libraría Lino Pérez, todo este ámbito. Aparecen os artistas coruñeses, Avilés, a Peña Amanecer. É un libro moi interesante, tanto desde a perspectiva narrativa como desde a perspectiva historiográfica e literaria e de creación dun ambiente e dunha época. Logo tamén Vigo, obviamente. Un libro moi documentado e con un alto nivel de imaginación creativa a hora de poñelo en escena, que lle saiu moi ben, e así yo recoñecero. O encargo do señor Castelao, pois, segue esta liña, realmente, que aparece xa Pontevedra, como Locus, tamén Argentina, outros lugares, aparece a morte do fillo, a lembranza de Bóveda, o vagar no exilio de Castelao por diversas metrópoles, esas soidades e enfermidades e momentos últimos de Castelao que tiveron que ser infinitamente dolorosos coa derrota da República e derrota de todos os soños que le realizaran, e logo ese encontro casual con José Gómez Galloso e a morte deste de Antonio Seoane nunha novela tamén moi documentada e con moita base real. Montelouro, que a min é unha novela que me encanta, non a teño aquí, é a historia dunha muller casada na República, abandonada, ten un fillo, hai situacións complexas, diversos espazos tamén dentro dunha novela moi ambiciosa, moi fluida e moi ben construída, é dun grande esforzo narrativo, aparece Galicia, Buenos Aires, Cataluña, e logo Montelouro, que é un símbolo realmente, unha clave no seu mundo. É unha novela que eu recomendo moito, porque eu creo que é unha das grandes novelas escritas en Galicia nos últimos 25 anos, 25-30 anos. Cita Fisterra é unha obra que acaba de sair, non hai moito tampouco, el xa tiña un anterior, Imán Fisterra, porque el lle interesa moito o mundo da Costa da Morte, incluso el ten unha casa ou está vencellado a lugares preto de Carnota, coñece moi ben Muros, ten moi vivenciado Muros, Montelouro, todo ese contexto, o Pindo. Entón é un libro delicioso, e non só para os que amamos e case nos obsesiona a Costa da Morte como espazo impresionante. De feito, hai unha cita que eu collín, di Rei Núñez nun momento, di: Fisterra é a metonimia, ou sinécdoque de todo un territorio, do país pequeno da Costa da Morte, quizáis de Galicia enteira, ou un estado de ánimo. E, obviamente, evoca Pedrallo con esa diferenciación arco-ártabro, arco-finistérrico. Entón, é un intermedio este libro entre novela, libro de viaxes, libro cheo de reflexións e observacións, ten fotos, e aparecen personaxes, amigos que están na Costa da Morte, que son Dalí, Creus e Covadonga, estes grandes arquitectos que edificaron a Xoane, que edificaron o novo Peirao de Malpica, a lonxa de Finisterre. Todo este mundo aparece, e xa digo, unha obra moi interesante, e sobre todo para quen queira logo ver tamén demoradamente a Costa da Morte, aínda que non é un libro de rutas ni de tal, é un libro do espírito e de todo o que hai ali. O cemiterio que fixo o seu amigo César Portela na Costa da Morte, que tamén fixo a túa casa en Pontevedra, e aparece Álvaro de la Vega, Mouzo, todos estes artistas desta terra, e aparece todo o feísmo e a destrucción terrible sobre a que lle teremos que preguntar, moi denunciada na obra, porque realmente é un aspecto moi doloroso. Aparece Buño, aparece o mundo de Zara, e finalmente a poesía é do que máis el lle dedicou. Ten unha poesía variada, pero moi persoal, nótaselle a impronta. É unha poesía lírica, pero tamén de denuncia, de pensamento e sentimento, no sentido moi unamuniana, moi cernudiana, moi de poetas como os ingleses, a gran tradición inglesa, que sente e pensa a un tempo, non hai fisuras nese sentido. Ten vivencias autobiográficas, os temas do amor, da paisaxe, o intimismo, é unha obra moi intimista, elexíaca, e unha obra con unha actitude moral moi marcada, moral de reflexión sobre as cousas, os feitos humanos. Ten moitas sensacións e impresións, e logo na forma varía entre poemas moi breves e poemas de longo desenvolvemento. Versos medidos e rimados na liña da tradición, incluso con verso de arte maior e tamén de arte menor, conectado coa lírica e a tradición popular, pero tamén verso libre. El falas voz baixa, sotoboche, agás cando denuncia que colle outras tintas, pero ten moito ese ton, un ton moi de Pimentel, dos mestres que lle gustan, é dicir, de Juan Ramón, de Machado,
incluso de Stevenson, do Cunqueiro Último, non? De Rosalía, sí, de Cernuda, todos estes autores nesta liña. Aparecen os espazos de Muros e Pontevedra, como non podía deixar de ser, e un home ao marxe das tendencias e das modas que vai aquilatando propio na súa obra. Eu tiña para ler, porque me parece casi como unha poética, un poema moi breve del, e con isto remato, e paso a palabra, que di a escolla dun home, é dicir, o que un home escolle. Teño a sensación de que se home el, ao mellor logo me contradí, pero creo que pode servir para el o retrato. E di, son 4 versos. É moi no estilo del, sinxelo, coloquial, nu, sottovoce, discreto, así como que non quera a cousa. Fronte a homes que son cataventos, home de principios. Fronte ao chumbo que lastra as as, a lonxanía dun pensamento en claro. Eu creo que isto ten algo de Rei Núñez, o intento dun pensamento en claro e incisivo. Moitas grazas por estar aquí e pasamos a palabra. Escoítase. Bueno, vale, ben. Moitas grazas a todos por virdes, por acompañarnos. Evidentemente aos dous Xavieres por convidarme a estar aquí con vos e ter a oportunidade de falar da miña obra. Eses 4 versos que leu Xavier soaban un pouco a epitafio, non se trata disso. Quería empezar dicindo que pola mañán estaba xa pensando, non? En que tiña esta cita aquí con vos, si debía preocuparme, non? Polo público que podía estar aquí. E entón preguntélle a Xavier e dixome, no, ti tranquilo e relájate. E dixen, eso é como cando vas ao dentista e tal, o sea, debo preocuparme. Bueno, despois tamén me explicou que o auditorio está formado por profesores, basicamente, por moitos profesores. Falaba de 200, aquí eu creo que sodes máis de... Lataron algúns, pero sodes máis de 100. En todo caso, sería, digamos, presuntuoso pola miña parte, aínda que sexades profesores, pensar que estades familiarizados todos coa miña obra, pero aínda que nada máis que haxa un 1%, que si o está, porque pois quiso ao longo do tempo, un pouco como fixo Javier, prestarlle atención ao que fun publicando, pois con que só haxa un 1% que estea familiarizado, pois polo menos hai unha persoa que está familiarizada e a esa pídolle perdón porque probablemente saiba máis do que eu escribín do que eu mesmo sei. Entre outras cousas porque é unha trayectoria bueno, xa de 4 décadas, non? Por eso pois saíron aquí a relucir bastantes títulos un pouco de todos os xéneros. Bueno, é fácil que calquera que seguise eso e tendo os coñecementos e a paciencia que poden ter moitos profesores ou que se pode sobreentender que teñen, pois que cada saiban máis que a min mesmo, que sobre todo dos textos que quedan máis no pasado, no? Que quedan máis lonxe, pois xa case os podería ler agora de novo como calquera outro lector, no? E con eso pois acabar completando a autoría dese texto que sempre se fai a medias entre quen o escribe en papel ou nunha pantalla dun ordenador e quen despois o lee, non? E porque ese ciclo da autoría non se pecha ata que alguén dedica un tempo á lectura dun libro, pois precisamente por eso os libros, dicindo o mesmo, dinlle cousas distintas a distintas persoas, e iso é porque cada un dos lectores pon da súa parte
unha maneira de entender ese libro que é a que fai que se complete ese ciclo de autoría. Por lo tanto, agora, se tivese por algún motivo que volver a eses textos do pasado, probablemente pudese lelos como moitos de vos, non? Se vos parece, podíamos empezar falando do último libro, que é Rafael Dieste, o Libre Pensamento, non? Por que Rafael Dieste? Bueno, puideno coñecer nos últimos anos da súa vida, eu era bastante novo, sin un motivo especial, aínda que había unha excusa, empecé a visitalo cada certo tempo e sempre fui moi pródigo en tempo comigo, e recordo pois a unha persoa que tiña unha gran cultura, que estaba disposto a compartila con quen tivese un cacho para prestarlle atención, e sin importarlle os galóns que pudese ter ese posible interlocutor, non? Entón, en parte en agradecemento a iso, e sobre todo en agradecemento aos momentos vos que me deparou a lectura da súa obra, basicamente da súa obra narrativa, pois nun momento dado, no ano 85, volvín os ollos a Dieste, levaba 4 anos morto, para escribir un primeiro intento de biografía que se chamou A travesía dun século, que apareceu en Edicións do Castro, con ilustración de Isa Díaz Pardo, que era un gran amigo de Rafael Dieste, e despois tamén amigo meu, non? Tamén. Pero era un libro que casi corresponde ás posibilidades dun tempo non que aínda non emerxeran moitos documentos que permitían seguirlle o rastro á pista de Rafael Dieste dunha maneira moito máis precisa, e grazas a que todo iso foi emerxendo co tempo, pois 32 anos despois, inicialmente quixen embarcarme na pequena aventura de actualizar esta biografía, esta primeira tentativa biográfica, ou achega biográfica a Rafael Dieste. O que ocorre que o libro foi medrando e acabou sendo o Rafael Dieste o Libre Pensamento. Bueno, e aí, basicamente, como se trata dunha biografía, o que hai é, por un lado, e en primeirísimo lugar, a vida dunha persoa, que é unha vida a ollos de hoxe e de moitos de nós moi vistosa, non? E, por outro lado, o tempo que lle tocou vivir, que tamén, e non sempre por cousas boas, foi e é moi vistoso desde o punto de vista histórico, e por tratarse dun escritor, pois tamén aproveitar o traballo de pescudar na súa traxectoria, pois facelo contextualizando, non? Contextualizando a obra que foi construindo ao longo dunha traxectoria e dunha vida prácticamente toda ela dedicada a darlle curso á súa vocación literaria, que é a gran vocación dun home que tivo tamén outras curiosidades e mesmo que adquiriu coñecementos en temas como a música, porque tocaba o piano en gran parte aprendido por unha irmá súa, por Ole Garita, aínda que tamén no tempo do exilio en Bos Aires asistía a clases de piano que daba
un tal John Montes, discípulo de Debussy. A música era importante na vida de Rafael Dieste, pero tamén o era a curiosidade matemática, sobre todo concentrada en temas xeométricos, non? Entón, da obra literaria de Dieste, o que sae é un home que cultiva a poesía, que cultiva o ensaio, que cultiva a narrativa, e, polo tanto, nunha soa persoa está un penclub, poesía, ensaio e narrativa. Pero, ademais, cultiva o teatro, é dicir, ocupa as 4 esquinas da mesa, non? E a eso engádelle, porque tamén, en certa maneira, non deixan de ser obras literarias, engádelle as pescudas xeométricas ás que se dedica casi a decir en corpo e alma varias décadas da súa vida. Empeza todo eso no tempo de exilio, no primeiro tempo de exilio en Bos Aires, aínda que onde profunda máis é nos 2 anos que pasa como lector de español na Universidade de Cambridge, onde el a súa dona, Carmen Muñoz, despois, se queredes, tamén podemos falar do papel de Carmen Muñoz, de como se coñeceron e da importancia que tivo na traxectoria, desde logo, vital de Dieste, pero tamén literaria. Digo que eses 2 anos que pasan en Cambridge, eu vexo que son un bienio de Robinsons, non? E el, unha maneira de evadirse, o sea, un vehículo de evasión nese tempo, é a xeometría. Hai temas curiosos respecto disto, non? Pero basicamente, eu ahora xa que saiu e xa que o saquei, basicamente el emprende un labor titánico que está condenado, digamos, á incomprensión, non? Porque, por un lado, a academia non pode admitir ese intrusismo, non? E podenlle colgar o San Benito de diletante, e, por outro lado, o común dos lectores de un home como Rafael Dieste non pode, digamos que, percibir na súa profundidade todo o que el destila nos seus ensaios matemáticos. De maneira que, ao final, todo ese esforzo faise para as 3 ou 4 ou 5 ou media dúcia de persoas que o poden acompañar en todo o mundo. Basicamente, 2 persoas. El e Carmen, que non tiveron fillos, tiveron unha especie de fillos selectivos ou adoptivos nun sobrinho de Dieste, que era enxeñeiro, en Eladio Dieste, está nos manuais de enxeñería e de arquitectura de todo o mundo, e outro enxeñeiro, alumno deles, nos 2 anos que dan clase en Monterrey, nunha universidade privada de Monterrey, en México, que se chama Gabriel Zayz, que é tamén poeta, ensayista, un home de múltiples coñecementos, e basicamente son as persoas que o poden seguir nese esforzo titánico que ele emprendeu no campo da xeometría, das matemáticas. Eu non, e moita outra xente non. E despois tivo un episodio, unha anécdota que se conta estes anos, que no libro máis ambicioso de Roberto Bolaño, 2066, aparece
nun dos capítulos o testamento geométrico de Dieste, colgado dun tendedeiro de roupa, e, bueno, e arma sobre eso unha historia que, bueno, non deixa de ter o seu aquel. En todo caso, é unha para a xente que admiramos a capacidade literaria e o talento literario que tiña Dieste, pois non deixa de ser unha distracción que agora, despois do tempo, pois temos que interpretar como, entre aspas, lamentable, ¿no? Porque toda esa dedicación a algo que estaba condenado á incomprensión do mundo académico, restou folgos e restou tempo para continuar cunha obra literaria e, sobre todo, coa narrativa que quedou máis pequena do que debera. E xa para rematar así este panorama de Rafael Dieste e despois falar, porque senón, o sea, falar con vos ou as cousas que irades preguntar, pero tamén cos dous Javieres, claro, habería que decir de Dieste, non, que ten unha vida, antes dicía vistosa, porque coñece o emerxer do galeguismo, involúcrase no tempo entusiasmado de construir algo novo que representou a Segunda República en España, que se pon desde o primeiro momento do lado da causa da legalidade na Guerra Civil, que ten unha retirada cando a República perde a guerra moi, bueno, como a de moita xente da súa xeración e do seu mesmo pensamento cívico e político, pois de moitas dificultades, de remontar en Bos Aires, vivir o exilio, pero tamén a emigración, bueno, asistir finalmente á restauración democrática en Galicia e en España. Bueno, ten unha vida nese sentido pois rica, non, en acontecementos, e na que se viu acompañado por moita xente que son figuras destacadísimas do século XX europeo e universal. Bueno, que ocurre con esa dispersión en tantos saberes, en tantos xéneros, e tamén en dúas linguas, porque empezou escribindo en galego, escribiu despois basicamente en castelán, e tamén esa dispersión obstaculizando a chegada ao seu público natural, que significa ir publicar no teu país ou publicar no exilio sin chegar ao teu país. Bueno, todo eso fai que unha obra que xa ten unha importancia decisiva, e desde logo na narrativa galega está clarísima, non? Porque non só están os contos dos arquivos do Trasno, senón que están os 6 aforismos que preceden eses contos e que son toda unha escola de contística que bebe de dous canos, que un é o culto e outro é o popular, non? Bueno, como amantes da literatura, seguidores da súa obra, pois non temos máis que lamentar que esa dispersión vital, literaria, de xéneros, pois que impedise que eses textos dos arquivos do Trasno que dicía antes, e sobre todo historias e invenciones de Félix Muriel, que non se visen acompañados
e, digamos que, revalidados por textos que continuasen nesa mesma onda estilística e literaria que el cultiva aí. Creo que dos arquivos do Trasno, creo que do ano 26, e estou seguro que o Félix Muriel é do ano 43. Bueno, pois desde o ano 43 ata o ano 81 que morre, non volveu a dar ningunha obra de narrativa de ficción. Eu considero que é unha pena para todos nós que eso non sucedese. En todo caso, o que eu intentei facer coa súa biografía, bueno, contar todo isto e contalo como se no fondo estivese escribindo unha novela, só que os episodios son os episodios da vida normal dun home que foi deixando moitas pegadas que permitiron reconstruíla, eu creo que con bastante exactitude, creo que o retrato se parece bastante, bueno, animo vos a que vos acheguedes a Dieste, sobre todo a súa obra, intentar entre todos volver a poñela no foco, no foco dos estudos, no foco do lectorado, do país, e tamén, se o considerades oportuno, pois tamén a súa propia vida, porque explica moitas cousas do que logo escribiu, porque na vida dos escritores os libros son os libros escritos por eles son a súa biografía, e eses libros non se entenderían tamén sen as circunstancias vitais, familiares, afectivas de quen os fixo. E bueno, non quero xa consumir así máis tempo, prefiro que, se vos parece, que falemos. Sí. A mí o libro gustoume moito porque, claro, son moitas cousas o que te dis, porque realmente son as persoas que viviron o século XX moitísimos acontecementos decisivos en lugares moi distintos, coñecendo a xente moi importante de todas as elites, pois en España, primeiro en Galicia, España, pasan por Francia, logo a estancia inglesa, a estancia mexicana, en Argentina están no corazón da industria editorial argentina e dando traballo exiliado, é dicir, unha vida fascinante e unha vida moi dura, porque se ve que hai momentos que, bueno, por onde tiramos, por onde sobrevivimos, non? Eu neste sentido propóñache como exemplo, como unha pílula do que é o estilo da novela, das dificultades. Por detrás do primeiro folio, abaixo de todo, hai un momento en que en Cambridge teñen que aprender a andar en bicicleta, porque claro, e pensar en Dona Carmen, tal como a coñecemos, e en Dieste, que era como un gentleman pensativo, de sofá, ainda que era unha medación tamén, pois tendo que aprender bicicleta, a mí me pareceu moi simpático. Apetece lelo ou este fragmentiño? No, sí, beso. Aí abaixo. Como que leo ti, xa. Sí. É que están lendo tan pequena que non sei xogarei, a ver. Vamos ver. Subimos un pouco a letra esta vez, Xavier. En Cambridge todo o mundo usaba a bicicleta para desplazarse, agás eles, porque Carmen tiña pendente reaprender a montar. Isto suxeitaba tremendamente os horarios do bo sistema de autobuses de Cambridgeshire, xa que vivía nun barrio das aforas. Así que, ata que Carmen amosa, cando todo o resto da dotación estaba encarreirada, a súa intención de facer a reválida en ciclismo. Moi perigoso, comentou Rafael cando lle pedía unhas leccións,
que el foi pospoñendo. Pero a muller non se deu por vencida e recorreu a mociña que daquela vivía con eles, xa non Rosmari, senón Elsie, que aceptou divertida e encantada. E alugaron unha bicicleta de trote e ao pouco apareceu Elsie chamando por Rafael a Xanela. A ciclista, rindo e pasablemente áxil, baixaba pola costa da rúa. E contalles, en carta do 14 de xullo do 51, o Seoane, eran íntimos amigos, Seoane e eles, de sempre, non? Hace un mes compramos 2 bicicletas de segunda mano, también las hay de tercera y hasta de décima. Ahora podemos dar grandes paseos. Además de los parques, el campo es aquí muy bonito y hay pueblos cerca, muy graciosos y típicos. En todo caso, ben deita Rafael das novas habilidades da súa dona, a xulgar polo que nese agosto lle conta a Joy. Estos días hemos hecho grandes excursiones en bicicleta por los maravillosos alrededores de Cambridge. Ya hablaremos de Grantchester, Cotton, Malingel, etc. A mí me parece un fragmento que é como unha anécdota, pero que vivifica moito este tipo de libros, porque é un libro moi ameno, en ese sentido pareceme moi revelador. E ademais, para aquelas persoas que de alguma maneira seguiron a trayectoria deles e as personalidades, eu creo que os refliten moi ben e con grande ironía. Si queres pasamos ao libro de Cita en Fisterra, que ven despois. Bueno, comentábamos que é un libro, pois iso, de viaxes por aí. Queres comentar algún aspecto ou algo? Porque claro, ti focalizas en varios momentos da tua vida moita atención en Fisterra, en esta costa tan poderosa que nos admira, que admira a tantas persoas que veñen de fora e que un locus de tanta forza, de tanta riqueza histórica, antropolóxica e demais, pero tamén, como dis, moi destruída. Que nos podes contar desta experiencia e tamén das dificultades de facer un libro deste tipo, porque ten máis das que parece. Bueno, no fondo tamén todo é unha novela, non? No fondo, inicialmente a miña idea era dar conta de distintos momentos da Costa da Morte, e iso sucede nun libro anterior, que é Imán Fisterra. Entón, ao longo do libro, o que hai é unha serie de capítulos nos que se pillan momentos distintos do ano e, polo tanto, pois, o paso das estacións e un pouco todo eso recollendo a paisaxe, a grandeza da paisaxe de Fisterra e a paisanaxe tamén, non? Xente que atopas a que non coñecías e que a vas atopando, ou xente coa que te citas porque vivían ali. Nese momento aínda vivía un gran amigo noso que era Antón Mouzo, estaba en Vimianzo, un artista magnífico que morreu hai 12 anos, non? Con 50 anos. Bueno, esa foi, digamos, a primeira incursión no espazo da Costa da Morte. Ao longo dun ano, distintos momentos. Non sei, 20 anos despois ou algo así, a idea era facer un percorrido continuado dunha semana, de 7 días seguidos, 7 xornadas, partindo de Muros, dunha cabana, unha caseta que teño eu ali, e rematando en Caión, non? Bueno, é distinto, porque é unha mesma época do ano, pero o espírito é o mesmo, que levar os ollos abertos e as antenas conectadas e traer aí, bueno, pois a xente que vou atopando, non? E están mariñeiros, xente das confrarías, artistas, bueno, como Álvaro de la Vega, ou como citou antes tamén a Creus e a Covadonga e tal. Bueno, no fondo,
pois é ofrecerlle, despois de vivir a experiencia de camiñar por unha serie de espazos e atopar unha serie de persoas, pois converter eso en conversa para xente que está na súa casa e que pode viaxar, e non deixa de ser tamén unha proposta de autor, digamos, non é unha guía. Non se trata de facer unha guía e de contar os mellores restaurantes ou as mellores pensións ou os mellores, non. Saen tamén casas de comidas, sae tamén pois casas de turismo rural, ou sae todo eso, pero non é unha guía, é unha proposta primeiro para entreter a persoa que irá dedicar unhas horas á lectura do libro, e se cadra despois facer que se anime con ese gancho a ir a repetir un pouco a experiencia de viaxar por un lugar que, a pesar do feísmo e do maltrato que lle damos, non, entre todos, pois que ten un encanto único, non? Bueno, non é algo a máis que inventase eu, nin que inventase ninguén. Eso está, o sea, eu creo que casi todos os escritores que teñen unha obra un pouco ampla e tal, pois nalgún momento recollen todo isto, porque no fondo tampouco deixa de ser como unhas memorias, non? Porque un acontecemento, unha paisaxe, unha persoa dá pé neste libro a que fale da miña maneira de ver o mundo, non? E de compartila cos demais. En todo caso, e xa como clave así interna, que aos lectores non ten por que importarlle, tamén direi que cando escribo a biografía de Rafael Dieste, a inicial, ou cando escribo estes libros de viaxe, pois é porque non teño en perspectiva unha novela, non? Ou unha obra de narrativa. Entón, embarcome nunha aventura deste tipo que no fondo tamén é unha novela, porque só que o ingrediente ficción é moito máis reducido que nunha novela ao uso, pero non deixa de ser tamén unha novela. E o achegamento a Rafael Dieste, por exemplo, neste libro, pois tamén ten moito de novela. Sí, aquí temos en Cita en Fisterre dous fragmentos seleccionados. O primeiro te quería preguntar por el, porque era de Man de Camelle, porque en este libro hai tamén moitos fragmentos que casi son como relatos, que ti tamén escribiste relatos, non? Entonces te quería preguntar por esta figura tan asombrosa, porque en Cita en Fisterre hai tamén moito das persoaxes que habitan, non, nesta zona. Te quería preguntar por él, e curiosamente tamén porque, por exemplo, estas Navidades a mí me pareció un luxo de edición, que eres o director da poesía de Calandraca, o libro de Man de Camelle, que publica Calandraca, esta figura que sigue xerando tanto fascinación, tanto misterio, non? Te quería preguntar, non sei, mellor o coñeciches, todo, falar un pouco de... Bueno, coñecí... E por o libro este tan maravilloso de Calandraca que... Bueno, decir que o coñecín como todo o mundo, non? O sea, ti vías a Camelle, achegabaste ao fondo do pequeno peirao de Camelle, tiña ela ali a súa cabana, e non sei por que era o primeiro interesado en que foses ali, que o visitases, e ademais sacaba uns cadernos parecidos a este e pedíache que fixeses un dibuixo e que lle deses unha moeda que era daquela era de 20 pesos, non? Eu estaba pensando de euro, pero non, porque el morre de 20 pesos. E pedía que fixeses un debuxo, e eu sempre quedaba pensando para que eran aqueles debuxos, non? Que de miles de cadernos que acumulaba ali e tal.
non sei, soaba pouco todo a un espía, non? Unha especie de espía que quería ter, porque a máis pedía que fixeses o debuxo e que puxeses o teu nome e o enderezo e tal. Eu confeso que mentín, non? Aí e tal, porque non sabía para que era aquela cousa e tal. E ademais unha das veces que estiven ali, a miña filla era moi pequena e aquel home con esa barba e taparrabos, non sei que e tal, estaba moi asustada e tal, non? E tamén lle pediu un dibuixo e tamén tal, bueno, era o sea, coñecío como calquera, non? O sea, digamos, a lenda del e tal. E no libro o que fago é dedicarlle unha semblanza pequena con algúns datos biográficos que explican que un home que se cría en Alemanha nunha familia que fai chocolates e que aparece por Galicia inicialmente vestido de traxe, gravata e tal, acaba convertido nunha especie de Tarzán, ¿no? Sen os monos, pero bueno, non deixa de resultar moi novelesco todo eso, ¿no? Entonces, bueno, son pinceladas do libro e nunha aproximación á Costa da Morte deses anos, pois a de Man sería unha omisión intolerable, ¿no? É que Man vai camiño de converterse nun mito, certamente, porque cando están facendo aquel peirao, el consérvase o corpo del ali, cando estaba fresco o cemento. El, cando veñen as máquinas, falle fronte, e el morre do shock de cando o chapapote, realmente, non? Que ti escribiches moito, nunca máis, diciches moito con poemas anais. Eu tuve unha anécdota con el que nunca contei. Chegamos un día, foran bastantes veces, e sempre lle firmaba, facía os dibuxos, fora con José Ángel Valente, pero tiñamos moita presa, entón aparcamos o coche máis para aquí, no peirao, non fixemos nada de entrar porque levábamos moita presa. Entón el saiu correndo a vernos e nos dixo que tal, dixemos, mira, non vamos a entrar porque temos presa e tal. Ui, como se nos puxo, como si quixéramos ver o museo desde fora e tal, pero non dá. Era un personaxe curioso e vai camiño de claro, é un artista langar, un artista das pedras, un artista heterodoxo, é unha cousa moi curiosa, non? E aquí tes un texto espléndido, non sai a foto que tes no libro, pero que é un libro, a verdade, moi ameno que eu recomendo. E a verdade, tes aí tamén un fragmento con Caruncho, co fotógrafo, moi interesante, cando el ven dicir que o goberno debería velar porque as orquestras tocasen a integral das sinfonías de Beethoven polo menos unha vez cada temporada, e esa loanza que facedes dos grandes fotógrafos de Avedon, de Paul Estrada, non? É un libro de verdade que, como el di, non é un libro para derrotas, pero é un libro que eu tomaba notas de cousas que el estivo, ou algún sitio tamén para desas tascas para comer, ou algún lugar, un enclave elevado desde onde contemplar, tal, e é un libro que tomei notas pertinentes porque é moi útil. Si queres pasamos ao Montelouro, esta novela poderosísima. Falando de Man, hai o sea, xa que estamos falando de Man, na época do Prestige, que eso foi a finais do 2002 e principios do 2003, bueno, houve moita xente, sobre todo a que tiña unha vinculación máis fonda coa Costa da Morte, pois moita xente se mobilizou, non? E iso serviu, entre outras cousas, para que a expresión política do país, uns anos despois, permitise un cambio de goberno, non? Porque despertou toda unha sociedade, non? Bueno, a min eso preocupoume, intentei facer un libro de intervención, titulei no Corvo de Chapapote, non? O libro. E o Corvo de Chapapote, bueno, conta un pouco todo aquel proceso,
foi vertiginoso, non? En certa maneira, bueno, o cúmulo de mentiras que tivemos que soportar, incluso as cousas chuscas e casi esperpénticas, non? Que tal. E ese libro, finalmente, para rematalo e contradicir digamos, a crónica dos feitos que, digamos, se di que, a pesar de que foi a maior catástrofe ecolóxica de Galicia, non tivo ningún morto, non? Cando hai outras moito menores que se saldan pois cun alto número de vidas humanas, non? Eu creo que si tivo un morto, que foi Man. Entón, o libro titúlase O Corvo de Chapapote porque eu, para redondear un pouco todo ese periplo de denuncia do que sucedeu neses meses, recurro a Man construindo ou esculpindo un corvo co chapapote do Prestige. E está nese libro e dalle título a ese libro e realmente quen lle puso ese título foi Man, que non fixo ese corvo, non esculpiu ese corvo, pero esculpiu outras cousas, non? E polo tanto era ben verosímil que iso fose así. E ademais a destrucción do seu museo, que para povos pequenos como Camelles é unha atracción extraordinaria e realmente sí, ao chegar toda esa monstruosidade do Leviatán ao seu fogar entrando, eso non sobreviviu, non pudo resistirlo. Pasamos entón, apetece a comentar Montelouro. Montelouro é unha novela moi boa que eu tamén recomendo moito. E aquí puxemos un fragmento que eu, cando daba clase, sempre estaba entre os textos que eu seleccionaba para darlle aos alumnos de un certo nivel, porque me parece que é un texto moi actual co que está pasando da violencia de xénero, da violencia sobre a muller. Apetece che lelo, Lesti? Sí, é moi pequena a letra. No, é que hai moita luz, no, desde aquí hai moita luz, pero mal que non nos deixa, verdad? Eu leo outra cousa despois, se vos parece. Vale. Eso que Rei Núñez é lector na televisión galega, nos probable escoitase a súa voz, polo fondo ten unha voz preciosa. Despois o explotaremos un pouco tamén. Queredes que lea este, entón? Queredes que lea? Sí. Bueno, vou ler polo libro tamén eu, porque senón hai que subir a letra destas fotocopias. Pero tamén o facemos porque así despois decides ao libro, é unha boa promoción pos autores. Bueno, aquilo era unha parelliña vida dende a gloria, apoiada contra a chapa do Florida, acusándose. E Mariona non tivo tempo nin de pensar en porse a salvo, porque o remón foi un tsunami, esnafrando a contra a parede. Primeiro as mans abertas, todos os dedos, un a un, marcándollos na cara. De seguido un xeonllo contra as cosias. A canto daba, serás puta, logo, mentres ela se esborrallaba, un furor impaciente que lle esgazaba a blusa. Foi a abundancia delatora daquelas mamilas o que acabou por enfulecelo de vez. Así que estás preñadas, puta, grandísima puta. Arreciou un temporal de couces, perseguíndolle o ventre, precisamente. Ela, engruñada para ofrecer en cambio os costados, e recibiu unos cadrís nos riles, nas omoplatas, unha e outra vez. Tamén en toda a cara, un couce a cachimpou contra un dos cantos da consola e sangrou un Danubio e el pareceu amainar. Pero foi só un anaquiño, ata que volveu cunha nova quenda colosal, impactos dos que ela só quería furtar a cousiña que agora levaba nas entrañas. Que non me mate o neno, que non mo mate, dicíase para resistir. E Román, puta, relambéndose na repetición, puta, puta, puta. Román encirrándose ante o ensañamento máis inhumano, e Mariona soamente un montón informe de sangue, vaguas, e aquela única teima, que non mo mate.
Logo escampou outro naquiño, Román sentado ali preto, ela sen atreverse a alzar nin siquiera a vista, tampouco necesitaba para sabelo a espreita. Abondáballe oír o estalo do seu chisqueiro, o renxer da base de Montecristo. A expulsión da primeira bocalada. Foi unha guerra de nervios. Román matinando ense xa tería arrancado aquilo, admirándose da súa obra. Que aprenda. Mariona intentando aferrarse a millarse cada vez máis desfibrada de ser capaz de resistir, sin ousar unha mirada, nin siquiera de esguello, o seu torturador. Ata que sentiu a caloriña do puro achegándose o espinazo, esmagándose non tan rápido como para deixar de doer despois do primeiro contacto, queimándoa, unha vez ata apagarse, e outra, logo de volto a prender, e outro así ata deixarlle feitos 5 llais entre a caluga e o medio dun rombo de Micaelis perfectamente tracexeado. E Mariona afogando os brados da dor na vontade de sacrificarse pola aquela esperanza. E xa non había separación entre querer simular a perda do coñecemento e a verdadeira conmoción. E Román asustouse, regresando ao asento de antes, disposto a observar en que daba todo. Disposto tamén a continuar co traballo do martirio en canto ela, aquel montón amorfo do chan, deso máis mínimo sinal de resucitar. Bueno, é un fragmento tremendo, tremendista, brutalmente real e brutalmente literario, como demanda, parece como destes cadros de Munch ou dos grandes expresionistas, ¿no? Para denunciar un feito que realmente está moi presente. Bueno, que nos podes entón contar desta novela que ten moitos rexistros e moitas cousas? Bueno, primeiro que eu son moi pacífico. No, quería, bueno, básicamente quería escribir a historia familiar de unhas persoas marcadas pola pobreza e pola soidade, non? Básicamente parte dunha muller como moitas daqueles anos que ve o seu home ao pouco de casaren marchar para América e que xa nunca máis volve saber nada del, non? Non saber nada implica non recibir ningún cheque nunca, non? E ter que criar o fillo que lle deixou feito ou encargado, pois ela soa cos seus propios medios, non? Todo iso sucede nos anos da preguerra e a partir de aí un pouco a loita pola vida dese fillo cando decide ir ao encontro de unha situación económica vital mellor que aquela de vivir en nunha casa illada nunha estrada da costa, non? Bueno, está contado un pouco todo aquel tempo de Galicia, desde a perspectiva da pobreza e despois pois a traxectoria dese home que finalmente do fillo desa muller que orfo de pai, ¿no? Bueno, orfo de pai no sentido rosaliano da palabra, ¿no? Bueno, a traxectoria dese home, primeiro cunha emigración buscada en Barcelona, onde se conta polo miúdo pois como vai situándose, e despois cando acude generosamente en axuda desta muller maltratada polo home, asumindo a culpa da vinganza,
emigrando a Bos Aires. Despois tamén se conta un pouco no libro toda a emigración, non? Desde todos os prismas, non? A emigración de quen chega sen nada e ten que abrirse camiño, a emigración de quen ao final tamén acaba triunfando empresarialmente e bueno, ten unha vida máis fácil, máis doada e máis plena. Entón, nese sentido, a novela quere ser tamén o retrato de moitas xeracións de galegos que viviron a aventura da emigración e que viviron as dúas caras desa aventura, non? A dos que non triunfaron e a dos que si o fixeron. Concorren as dúas neste protagonista e o libro, pois, no fondo tamén, a novela, no fondo tamén é unha especie de espello no que se reflite unha das caras do país. Eu quería que fose eso, contado con sinxeleza e con claridade, non? Eu sempre digo que son escritor non só realista, sino figurativo, e que escribo para entenderme, para que me entendan e para que entre todos entendamos un pouco mellor o mundo. Entonces, para que te entendan, a mínima cortesía que debes ter cos lectores é a de entenderte ti e transmitirlle con claridade as cousas que contas, aínda que moitas veces saibamos que o que se conta non acaba de entenderse ben de todo, non? Pero, bueno, finalmente, de todo ese da suma de todos eses ingredientes, pois o que sae é un anaco da historia de alguén e ao mesmo tempo da historia dun país, non? Ou dunha terra. Bueno, neste libro en parte había esa ambición e tamén outra, confeso, que era situarme tamén por temperamento, pero tamén programadamente ou casi miméticamente a carón dos grandes escritores de novelóns basicamente do século XIX, aínda que tamén do século XX, non? E intentar facer unha obra que puidese emparentarse coa de un Dickens, por exemplo, non? Ou a dun Tolstoi. Bueno, en Galicia creo que estamos cubrindo moitos ocos, non? Ao longo de, sobre todo, dos últimos 50 ou 60 anos, pero aínda existen moitos, e para acompañar os lectores e para gañar lectores para o noso sistema literario é importante ofrecerlle obras a eses lectores que lle dean o mesmo que lle dan os grandes. Eu creo que por escribir en galego non debemos ter, ou por ler en galego, non debemos ter a sensación ou o complexo de inferioridade de que o estamos facendo nun sistema literario de segunda división ou de terceira división. Temos que ter a ambición de, entre todos, que ese sistema literario sexa o mesmo que o de calquera outra cultura. A veces, por exemplo, volvendo a Rafael Dieste, ¿no? Ás veces podemos falar de alguén como Dieste como escritor galego. Eu creo que o mérito de Dieste e de outros non é ser escritor galego, é ser escritor europeo. O sea, se ti tes que definir a obra de
de Cunqueiro, pois debes decir, é a obra dun escritor europeo, católico, non sei que e tal, pero europeo, non dun escritor galego. É galego, e é un escritor galego, pero nós mesmos debemos primeiro ambicionar facer obras que poidan pasar as fronteiras da traducción e superar ese exame con nota alta, e segundo, saber que estamos aí e que non somos menos que ninguén. Te iba a preguntar yo en este sentido, xa contestaste alguna pregunta que tiña, pero estaba pensando que na literatura galega hai poucos textos como Montelouro, decías ti agora mesmo, pero na literatura, por exemplo, en castelán, tampouco hai textos literarios desta lento. É dicir, a literatura, cando ti atopas estos textos de casi 700 páxinas, te levan a outro tipo de literatura que non sei como definir, menos literaria, máis a outras opcións de entretenimento, máis vacíos sin plantear estas grandes preguntas, esta cosmovisión da sociedade, do mundo, dos temas universais. Te quería preguntar por qué en Galicia, pero tamén fora de aquí, porque esa literatura se engancha a textos menos literarios. Aquí en Galicia sí que é verdade que hai pouco deste talento que ti dis. Sí. Bueno, de todas maneiras, se se fala, o sea, non é unha cuestión de extensión. Non, o sea. De feito, nos últimos anos proliferan os textos extensos, non? As novelas extensas. O que pasa que casi sempre son de consumo rápido, non? Non hai, digamos que unha vocación de permanencia detrás. O que hai é unha vocación de chegar, en moitos casos consiguen chegar a un gran número de lectores, vender moitos libros e gañar moita pasta. É lexítimo eso. Pero creo que xa que non escribimos todo o que queremos, non? E todo o que pasa pola nosa cabeza, senón que escribimos o que podemos, non? Eu creo que paga a pena escribir con vocación de permanencia, non? Ter esa vocación de que o que faz, ou ter esa ambición, non? De que o que faz pois vai poder lerse cando sae, pero tamén 10 anos despois ou 20 anos despois ou tal. Iso creo que a literatura xeral e preferida agora, non? E que máis prolifera, eso non o ten. Pero nós que somos escritores heroicos, non? Porque sabemos que estamos escribindo para un número reducido de lectores, pois xa que partimos desa premisa, pois fagamos libros que nos deixen satisfeitos a todos e non releemos esforzos, non? Dicía Dieste, e volvo a Dieste, cando na Argentina dirixía unha colección de temas divulgativos que se chamaba Colección Oro, que puso ele en marcha nunha editorial en Atlántida, encargáballe textos a algúns exiliados que non tiñan outra maneira de vivir que escribir 70 folios cada mes, con 30 e pico liñas por folio e 70 caracteres por liña, e cobrar por eso uns cartos que únicamente lle daban para ir tirando. Eso foi o que lle permitiu subsistir en Bos Aires a José Otero Espasandín un par de anos, e houve un momento xa que a empresa decía, no, temos que pagarlles menos do que lle estamos pagando, que ahora non recordo canto era. E entonces dille, pero eso xa lle estamos pagando moi pouco. E pois que, pero e ademais teñen que Otero ten que documentarse moito para escribir o libro. Entonces o empresario dicíalle, pois que se documente menos. E entonces tiña que documentarse menos porque, o sea, lle estaba reducindo o salario porque lle pagaba o mesmo
pero por máis tempo de dedicación estaba reducindo o salario, e entón díxolle cando lle transmitiu a orde a Otero Espasandín, díxolle temos que dar lebre por gato. Eu creo que de momento para os escritores galegos e para os que queiran deixar unha obra que teña a ambición de perdurar, pois non nos queda outra que seguir dando lebre por gato, porque sabemos que en toda España se lee pouco e que en Galicia, en galego, se lee aínda menos, non? E a pesar de todo estamos uns quixotes, non? Pois dedicados a escribir, sabendo que en moitos casos non nos acompaña a xente que debera, pero a pesar de todo o que compre dar lebre por gato, non porque o outro anula calquera cousa, non? Porque dicir, bueno, como non me lee ninguén, escribo de calquera maneira, e que máis ten? O sea, pero isto habería que darlle voltas e habería que non sei que, pero é igual, para a xente que o vai ler, pois chega abondo e tal. Eu creo que iso non debe facerse, non? E desde a posición da creación literaria heroica, pois non está justificado. Hai que, xa que temos que ser heroicos, sexámonos ata as últimas consecuencias. Como na de Beethoven, non? Sí, é que ese é un dos grandes problemas da literatura, que unha cousa é que se lea e outra cousa que iso que se lea, que se dá como literatura, sexa a literatura. De esos profesores sabedes moito. Sí. No, en relación con isto, es que eu leí unha frase fai tempo que teña anotada, que decías, que me parece moi interesante, que decías, hai demasiado xente que pensa que debe publicar un libro e pouca xente que pensa que debe ler 100 libros. Sí, bueno, todo o mundo pode publicar un libro, os que queiran e tal, o sea, eso é evidente. O que pasa que ás veces o que extraña, a min deixame bastante perplexo, non? Moitas veces que xente que non lee xamais, que queira publicar, digo, pero si non lee, si non ten, digamos, esa necesidade, por que ten a necesidade de publicar e tal? Bueno, sí, é un paradoxo, non? Moi ben. Bueno, pasamos. Queredes facer algunha pregunta, algún comentario, algunha suxestión? Mira, sí, hai unha... Sí. Bueno, Dieste era un ser impráctico, ¿no? Un pouco angelical, e en cambio a muller, Carmen, era a peza que o ancoraba a realidade, ¿no? E iso aparece cando Dieste ten 35 anos, está nunha das misións pedagóxicas en Extremadura, nun pobo de Extremadura, en Valencia de Alcántara, nun escenario que, bueno, sería algo similar a isto. As misións pedagóxicas levaban o que chamaban o Museo de Misións, que eran copias de grandes obras do Prado, feitas por grandes artistas, un deles Ramón Galla. Levaban un gramófono con discos, levaban unha biblioteca que deixaban nas escolas da zona pola que pasaban, levaban títeres, que era do que se ocupaba Dieste, de escribir pezas para os títeres,
e mesmo realizar os monecos e manexalos, levaban teatro e tamén facían unha convocatoria nos teatros ou nos auditorios que incluía pois a declamación de romances, non? E ali en Valencia de Alcántara, que era un lugar con teatro e tal, nun momento dado tócalle sair ao escenario a Urbano Lugrís. Urbano Lugrís era un home grande e sobre todo para aqueles anos, o sea, ao mellor non nos sería tanto, pero para aqueles anos sí, no? Era, daquela aínda non era tan voluminoso como foi despois, no? Pero tiña unhas gafas gordas, un bigote e tal, e ali en Valencia de Alcántara estaba recitando un romance, no? E din os misioneiros, no? Que nos lugares un pouco máis principais, cando eran aldeas pequenas e reducidas, a xente asistía a todo eso coa boca aberta, no? E con unha ingenuidade casi de nenos, no? En cambio, cando xa era cabeceira de comarca ou tal, pois había xente que se cría de superior categoría, digamos. E entonces, cando ven ali a Lugrís, que era moi histriónico e que declamando romance, houve varios que empezaron a boicotealo, non? Diríamos agora, non? E entón de bambalinas e tal chamouno Dieste, díxolle que se retirase porque xa se creara había un altercado, non? Ali e tal, non tiña sentido que seguise no tono que era moi histriónico, no que el declamaba o romance. Entón deixou pasar un silencio, apareceu Dieste no escenario, gardou silencio, a xente foi calando e entonces fixo un discurso respetuoso con todos, pero pedíndolle respeto de todos, a xente que estaba ali, os que non quixesen seguir o programa, que por favor que marchasen, tal. E unha das persoas que estaba na primeira fila, que era inspectora de ensino, era Carmen Muñoz, que daquela creo que tiña 7 anos menos que a él ou algo así. Entonces tiña 20 e tantos anos. Aprobar as oposicións, o sea, estudiar na normal, no Instituto Escuela, tal, e aprobar as oposicións de inspección. E entonces ela viu aquela aparición de Dieste, de traxe, de gravata, era un señor así, bueno, que lle gustaba as mulleres, non? Cando rematou todo, bueno, pois houve teatro, non sei que, e cando rematou todo, ela foi a unha cea que fixeron despois, en unha casa de comidas ali e tal, e xa se sentou ao lado del, e ela contaba sempre que dixo, bueno, aquel día no libro creo que digo que día era, pero ahora non me acordo, foi no ano 34 en Valencia de Alcántara, e ela contaba, pois ao mellor 34, pois 40 e pico anos despois contaba, aquel día, Rafael, me dejaste con la boca abierta y sigo con la boca abierta 50 anos despois, non? Bueno, ela ancoraba a realidade e estaba iba a decir detrás del, non, estaba ao lado del, porque non era non é que Carmen Muñoz fose a muller de Rafael Dieste. Carmen Muñoz era Carmen Muñoz, non tivo unha dimensión, aínda que se expresaba moi ben, e sabía contar tamén por escrito moi ben o que quería dicir, aínda que facía iso, non tiña
a vocación literaria do home, pero si tivo vocación docente, non? E por eso fixo a carreira que fixo, que foi tamén unha muller pioneira niso, e sempre defendeu que as mulleres tivesen un medio de subsistencia independente, porque era o que lles daba independencia. E a pesar desa independencia, ela uniuse daquela a Dieste, e eu creo que únicamente se separaron cando remata a Guerra Civil coa derrota da República, que deben facer a retirada por separado. El estaba na fronte e entón faino cos comisarios do Exército do Leste, e ela faina cunha compañeira que é a muller de Ramón Galla e a filla pequena dela. A Rafael Dieste ingresa a Rafael Dieste a palabra non é ingresa, acaba nun campo de concentración nunha das praias dos Pirineos occidentais, e Carmen ferida nun bombardeo cando xa se estaban retirando, ferida dun bombardeo da aviación alemana, no que morre a muller coa que ia, que era Fe Sanz, a muller de Ramón Galla, e ela ten que facerse cargo da nena, que tiña un ano, da nena de Fe, e marchan a París. Bueno, conto todo isto porque a ela teñen a cooperar en París, nun hospital, bueno, en bastantes malas condicións, e ese tempo que ela está en París, e Rafael Dieste no campo de concentración, que é un campo de concentración polo que pasou tamén Lorenzo Varela, e con Dieste Serrano Plaja, o propio Ramón Galla, etcétera, etcétera. É un par de meses nos que están distanciados, pero o resto da súa vida, desde o ano 34 en que se coñecen, están xuntos todos os días. Ela, Dieste dándolle moito a ela, e ela tamén dándolle moito a Dieste, cunha veneración absoluta que ao mellor agora moitas mulleres non compartirían, pero bueno, ela facía voluntariamente, de maneira que cando el escribía unha carta, ela, por exemplo, sempre decía que se ia ocupar ela de franqueala ao correo. E que facía? Transcribía a carta nunha máquina de escribir e guardaba a copia da carta, e ao día seguinte poñía no correo. E iso facía porque cría que era necesario guardar a memoria deso e que non se perdese no éter, non? E gracias a iso, pois, quen queira neste tempo escribir a biografía de alguén que vivise eses anos, pois pode resultarlle relativamente fácil, grazas a que os pequenos acontecementos da vida e tamén os grandes se contaban os correspondentes familiares, amigos, etcétera, etcétera, e polo tanto, se eso se conserva, é un material de primeira man para reconstruir algo. Ás veces non o pensamos, pero no tempo actual en que a comunicación é instantánea, porque ti escribes un correo electrónico e sae agora que lle das a un clic, aparece na pantalla o teu correspondente. Eso hai que ver en que medida vai impedir que os escritores ou os historiadores do futuro poidan reconstruir fidedignamente moitos episodios. No caso dos Dieste e da xente desa xeración, pois grazas aos epistolarios, pois temos datos de primeira man que son fundamentais como caudal documental para nutrir unha achega
literaria, unha achega histórica. E Carmen fixo iso sin que representase ningunha imposición, senón gustosamente, e grazas a iso temos datos que de outra maneira non teríamos. E iso non quere dicir que abandonase o seu traballo por poñerse ao servicio como muller escrava de ninguén, porque ela seguiu mantendo a súa actividade laboral en Bos Aires, compartindo con Dieste nunha editorial, e xa de volta a Galicia no ano 60, pois reincorporándose ao seu posto na inspección de ensino, e polo tanto eu creo que é unha muller que pode servir de exemplo a moitísimas, non? E foi fundamental en Dieste, a pesar de que ela fallou nunha cousa para a miña maneira de velo, que é compartindo con moitos e comigo, por suposto, que Dieste debería escribir ficción, debería escribir narrativa e debería escribir teatro, non conseguiu leválo ao rego, e prácticamente nas últimas 2 ou 3 décadas da súa vida non escribiu nin narrativa, nin teatro, nin poesía, que era o que Carmen querería que el fixese. E nese sentido, pois o reproche que lle podemos facer a Carmen é que non fose máis tenaz na súa teima, porque Dieste non se apartase de algo para o que estaba tan dotado como era a literatura. Sí, eu recordo que quizáis o maior abraio que eu tive na vida escoitando a alguén contar algo oralmente foi a dona Carmen, na Quino Castro hai anos nun acto colectivo, que contou de viva voz este exilio cando marcharon e foron bombardeados pola aviación do bando franquista, que aquí hai un fragmentiño, unha parte do que ti tratas no libro, que por certo está moi ben recollido, aquel relato tremendo bueno, que era unha cousa realmente increíble. Mira, xa vista agora máis ou menos que vai sendo, e para ir rematando, pois preguntarche se nos comentas algo da tua poesía e se nos lees un dos poemas que temos aquí. Se nos queres comentar algo sobre a concepción poética, o feito poético. Bueno, eu, como todo o mundo, empecé escribindo poemas, non? Sigo escribindo poemas, cada vez menos, pero sigo escribindo poemas e levo un ritmo non moi constante, pero volvo unha e outra vez a poesía. Simplemente querería sinalar pois 2 ou 3 rasgos, non? Por un lado, a musicalidade dos poemas, que eso se consegue recorrendo os recursos dos que a fala se foi dotando ao longo dos séculos para favorecer iso. E aí, bueno, pois está a rima, a métrica, as anáforas, as aliteracións, bueno, todo isto. E a min interésame facer uns poemas que escribir uns poemas que poidan ser, que admitan distintas lecturas e que poidan ser entendidos por calquera lector, non? E iso é a escola de Rosalía Castro, é a escola de Antonio Machado, é a escola de Juan Ramón Jiménez, ou a escola entre nós, pois de Aquilino Iglesia Alvariño, ou Cunqueiro, etcétera, etcétera. A poesía creo que debe beber
do acervo dos poetas que nos precederon, pero tamén e que deixaron as súas obras en libros, pero tamén do popular, da fala e do xenio do idioma que ten a xente común. Rafael Dieste, por volver a él, no discurso de ingreso á Real Academia Galega, titulou A vontade de estilo na fala popular. Bueno, é evidente que iso existe e, polo tanto, non debemos darlle as costas. Bueno, eu creo niso, que pode ter expresión en versos de 8 sílabas ou en romances, e pode ter expresión en sonetos de versos de 14 sílabas, e que pode ter expresión en poemas que son fogonazos, tamén en poemas que necesitan unha certa distancia, ¿no? Se me permitides, porque xa creo que xa é tarde e xa falei moito, pois leo un poema bueno, e con isto dou as grazas a todos pola atención con que estivestes neste acto e, por suposto, os anfitrións. O poema titúlase Oración polos dons. Se alguén o quere seguir no texto, está na páxina 6. Oración polos dons. Polo enigma do tempo no océano das horas, polas pedras do Pindo desde a boca do río, polo ouro do Abrente cun tutú de magnolias, polo mapa das nubes e os seus desafíos, pola patria sentida no verde que arrastran as leiras ata a praia, polos vellos navíos, polo lentor da chuvia na erva que a extraña, polo lombo do can e as caricias do amo, pola illa do tesouro que tivo un Tusitala, polos homes que queren descravar os seus cravos, polos anxos en as, polo adeus en nostalxia, polo lápiz e a folla dun claro epitafio, estos días azules e este sol de la infancia, polo fervor das ondas e a conversa entre amigos, polas voces que levan a ledicia ata a alma, polo deus da novena, por Beethoven que a fixo, pola gran corpulencia do alaladas mariñas, polas bellas alfaias de Zafiro e Domingos, por esa negra sombra que aleitou Rosalía, pola restra de historias que apañou meu avó, pros meus anos de orfo en mareas perdidas, por todos os brancos que ven os esquimós, polo Raswood de Orson, polo Innisfree de Yates, polo home tranquilo, segundo San John Ford, por aquela emoción da nosa carta aos reis, polo vigor da álxebra sentimental do mundo, polo gusto do Bósforo de vainillas que hei, navegarte por dentro no ronsel en que duro, polos beixos impuros en que eu estremezo, polos 1000 arroaces que brincaron por muros, polos ollos de gata por cuxa luz de bezo, polo faro chantado no alto de Nariga e o resplandor carnal que sobrevive ao tempo, polas mechas que prenden os incendios da vida, por esa lei do amor, quien lo probó lo sabe, polas fotos de Adams nas paisaxes máis limpas, polo sol que Tolstoi colgaba da bondade, pola voz de Veloso cantando fina estampa, polas mazás reinetas arrincadas da árbore, pola cunca que ofrece Zurbarán na National, por Susana de Rembrandt sen os vellos aqueles, polos vellos que un día levantaron a rabia contra o Franco aquel, polos anos de Neves, polo amigo Zorou invitando ao seu lago, pola calor do pan na tafona de sempre, polo tacto de seda nos panos que regalo, polo lector que viaxa pola rúa de Benjamin, pola luz da mañá na Avenida de Mayo, pola Quinta Avenida cando Audrey en Tiffany,
Polo Cusai no Fuxi, ese san en Provenza, polos montes do Maquis e o Serpa de Hillary, polo imán que impón unha cita en Fisterra, polas mans que amasan no barro do amor, polos pobres de Dickens, canda a fe de Mandela, polos tótems do Ogón e as olas Gundibós, polos versos que piden perdón polas promesas, polos versos que dan as grazas polos dons. Moitas grazas. Bueno, moitísimas gracias a Luís por estar hoxe connosco. Os despedimos hasta o próximo mércores, en 7 días volvemos a estar. Gracias de novo.